esa xente que nega a violencia de nenas, mozas, mulleres violadas, agredidas sexualmente. Cada 8 horas hay unha violación neste país. Cada 8 horas. Millóns de mulleres no mundo sufren todo tipo de violencias, de agresións. Centos de miles en Europa, dúcias de miles en Galicia, miles na provincia de Pontevedra. Cada día, viven no terror e no horror. Polo tanto, temos que poñernos en frente dese despreciable discurso do negacionismo. Eu hoxe quero recordar a todas as mulleres do mundo que sufren violencias. Quero decirles que imos a seguir traballando para que poidan vivir nunha sociedade democrática, porque non é democrática unha sociedade que nos maltrata, que nos agrede, que nos violenta, que nos asasina, e que estamos aquí, e que somos moita, e que tecemos alianzas dende o feminismo frente ao negacionismo.